Pois este disco é unha mestura entre contos e música. Descubrín uns libros da editorial Loco, entonces empecé a ver que eran moi bonitos, tiña así un pouco de inspiración a hora de facer músicas e letras, entonces, bueno, decidín inspirarme totalmente nestes contos, non? E a partir deles, pois, facer diferentes temas. Aquí te espero. Presenteille esta idea inicialmente para min, non? Pero presenteilla a xente de Oco e, bueno, eles e eu, pois, tivemos así moi boa sincronización, bueno, tivemos a mesma idea en canto a isto e a xente de Pai tamén lle gustou, entonces aquí estamos, bueno, a piques de comenzar este novo camiño. Orgulloso, dixo aquí te espero e a velliña... Foi a facer unha cosa sinxela, clara, directa, para os nenos e sobre todo, bueno, que lle inspiren para ler, porque basicamente ese é o punto que queremos, non? Que sexa como un complemento máis para a lectura que tanta falta fai e, bueno, que todos os nenos de 3 a 7 ou a 70 anos, pois, escoiten e lean, non? Porque para todos. O león lambón, dixo aquí te espero e a velliñando... Son mestra de música, entonces, bueno, este tema me preocupa bastante, entonces, bueno, tamén quixen aportar un pouco as miñas ideas, non? Para poder apoiar a esta rama que é a educación musical na etapa de primaria, ou polo menos nos primeiros anos en infantil. E, oxalá, todos os mestres e mestras de Galicia, pois lles apeteza traballar con el. Este libro, disco, ou como queremos chamalo un pouco, porque é unha mistura de cousas, non? Pois ten formato libro, pero ademais ten un CD, onde, claro, está a música, e por outra banda está o DVD, no que, bueno, aí están os karaokes dos 12 temas para que, ademais de cantar e utilizar o oído, tamén lean, por exemplo, é unha maneira de reforzar esa relación cos contos.